Hola, bos días. Boas, somos Luísa e María, profesoras do ciclo de Panadería, Repostería e Confitería do Centro de Promoción Rural e Formación Profesional EFA Piñeiral. Vale, vamos a elaborar unhos dulces de Arzúa Ulloa, Campos de Arzúa Ulloa, vale? Entonces, o que vamos a facer primeiro, vamos a utilizar queixo de denominación de orixe protexida de Arzúa Ulloa. Eso como o protagonista. Tamén van a levar outro tipo de lácteos, así como o romeiro, que o que vai a dar un tono floral a este plato. Vale, entonces, para empezar, vamos a empezar con as distintas elaboracións que ten este postre, en concreto estes dulces de Campo de Arzúa Ulloa. Bueno, basase en 4 elaboracións. Unha vai a ser unha crema inglesa, un crumble de avellana, un financier, unha espuma de queixo e un helado, un xeado de queixo romeiro, vale? Entonces, bueno, vou vos a deixar con María que vos vai a explicar a primeira elaboración que vamos a facer. Vale, pois a primeira elaboración é unha crema inglesa que agora vai poñerse a elaborar Luísa. Entón, a crema inglesa é unha crema moi básica en pastelería e realízase con xemas de ovo, pode ser tamén ovos, pero normalmente xemas, azucre e leite. E neste caso, normalmente algún aromatizante como pode ser canela ou limón, pero neste caso non lle puxemos ningún aromatizante porque non queremos tampouco que tape o sabor nin do queixo nin do xeado de romero. Entón, por un lado, lévase o leite ca metade do azucre a ebulición, bueno, metade aproximadamente, e mestúrase as xemas ca outra metade do azucre. Entón, cando isto sube a ebulición, vértese colando sobre as xemas e volvese subir a mezcla emulsionada a uns 85 grados, que realmente sería a temperatura de pasteurización e donde xa non teríamos ningún problema ca salmonela e non moi por encima desa temperatura porque senón cortaríasenos e estropearíasenos a crema. Entón, agora vai na elaborar Luísa e nada, eu vou directamente montala xa sobre o plato, que podedes lle dar a decoración que queirades, pero neste caso a ver que tal me queda. Pero vamos lanzalo en plan creativo. Vale, paso que María estaba decorando un poquinho o plato, é importante que non nos pasemos no tempo de cocción da crema inglesa porque se nos pode cortar, vale? Entón, iso é moi importante, o que decía María da temperatura de 83-85 grados. Vale, entón, a seguinte elaboración é un crumble de avena. Entón, o crumble en inglés realmente é polvo, significa polvo e este tipo de elaboracións utilizanse moito en restaurantes para aguantar das quenelles, das bolas de xeado, para que non se nos vaia movendo por todo o plato e ademais dalle como un toque cruxiente. Entón, este realízase como se fora unha especie de granola, derretemos a mantequilla, mesturámola cos ingredientes secos que serían avena, fariña e sal e despois deshidratámola no forno a 180 grados. Entón, bueno, eu voulle poñer un pouco salteado polo plato. Despois, se queremos, podemos modificarlle un pouco máis. Pero, bueno, realmente o seu obxectivo neste caso sería que nos aguantase do xeado. E despois, na Thermomix, podemos lle dar o grosor que queiramos. Podémoslo poñer máis gordo, máis fino, eso xa podense ver os copos de avena, eso xa a gusto personal. Incluso se queredes tamén podedelo trocear, unha vez salido do forno, en vez de meterlo nunha Thermomix, podedelo trocear en trociños, que tamén pode quedar ben. Vale, o sea, eso xa en función e ao gusto de cada un. Vale, isto, a ver se enseñovos como facer a crema inglesa e agora vamos a pasar á seguinte elaboración, vale, que vai ser un financier. O financier, como ven, é un bizcocho esponxoso que é de orixe francés, vale? Entón, o que facían, isto do orixe a que ven dunha zona en onde estaba a Bolsa de París. Entón, os financeiros, como era un bizcocho que era moi fácil de levar porque non manchaba, moi fácil de comer, pois daí surxeu o nombre deste bizcoito, que é, en concreto, un financier. E como empezou a elaborarse? Elaborarse por unha pastelería que estaba ao lado da Bolsa de París, que era Lanxe.
Dai surxeu un nombre, e nada, esa pastelería todavía sigue en funcionamiento en París, vale? De nada, para que sepades un pouquiño. Aparte de eso, este bizcocho tamén ten moitas... podes aplicar para outro tipo de elaboracións, como pode ser magdalenas, bizcoitos con outro tipo de... leva almendra en concreto, que non vos dixen os ingredientes, pero consta de mantequilla, azúcar glas, claras, e nada máis. Entonces o que se fai que mezclase a fariña de almendra con o azúcar glas e mezclaselle as claras a punto de neve. Unha vez que estemos eso ben mezclado, envolvendo, para que non se nos baixe o bizcocho, o que facemos é añadirlle a manteiga noisette, que vos vou a enseñar como é a manteiga noisette. A manteiga noisette é unha manteiga que é de color avelanada, vale? Como ven, porque ten un color marronciño. Entonces, unha vez que xa temos este color marronciño, como se consigue? Pois nada, nun cazo ou nunha sartén o que facemos é poñemos a mantequilla tal cual como nos ven da tienda, así poñémola a fundir e deixámoslle que colla un pouquiño de color. Unha vez que colle un pouquiño de color, deixámola repousar un pouquiño e pasámola por un colador, se pode ser con un pouquiño, unha tela, vale? Para que filtre ben. Deixámola a temperar. Ou con papel de cociña tamén Tamén podería ser. un papel de cociña, efectivamente, o que di María, e deixámola temperar un poquinho, é a que utilizamos, que isto vai se botar o financier ao final de todo, unha vez que xa temos mezclado coas claras. É aconsegable que este bizcocho este dun día para outro na nevera, vale? Porque o que vai perdendo é o nervio e exponxa moito millor despois. Entonces, o que facemos é, pois nada, metémolo dun día para outro se pode ser, e se non fais o mismo día. Pero é aconsegable deixalo dun día para outro, vale? Bueno, entonces ahora xa María continúa co plato, Claro, que aquí entón, está o financier, como ben vedes, que poden ser de distintas formas. Nos fixémola de 3 formas distintas, pero tamén o normal nestes bizcochos é que se faxa como un tipo cake. Un cake de, igual que tedes un cake de mantequilla, con nueces, avellanas e demais, pois pasa que nos fixémolo así porque nos gustaba para trocealo e para que, bueno, porque son distintas formas que dá un poquinho de vistosidade ao plato. Vale, entón continúa María elaborando o plato, que está aí coas follas de romeiro. Sí, estou aquí cas flores, nada, bueno, estou seleccionando as flores que neste caso teño as de romeiro aquí, verdad? Imos poñer algunhas flores de romeiro que combinan ben co xeado e algúns pensamientos tamén para darlle, bueno, un toque de color ao plato e nada, normalmente, como non sei se o chegastedes a ver nalgún momento, pero as flores o mellor é recolectalas o mesmo día porque son como moi efímeras realmente, o sea, estropeanse rapidísimo. E para conservalas mellor podemos poñer un papel de cociña humedecido con un pouco de agua fría e nada, vai nos aguantar moitísimo mellor. Entón, nada, vou seleccionar algúns pensamientos e algunhas flores de romero así que máis me gusten. Vale, pois mentras que María termina aí de seleccionar, vamos a pasar á crema inglesa, que era o primeiro de todo, pero bueno, isto é un poquinho lento, pero non pasa nada. Entón, o que facemos agora é verter o que o leite sobre as xemas de ovo e o azúcar, vale? Normalmente colando, para evitar que nos queden despois grumos. Así, unha vez que xa temos colado, mezclámolo un pouquiño, para que se quede todo homogéneo e acto seguido pasámolo a un cazo e poñémolo ao lume. Bueno, hai dúas formas de facelo. Eu, por xeral, sempre fago baño María, pero aquí para evitar podese facer directamente ao fuego. É importante que non pase de 85 grados. Vale? Eso por un lado, porque, primeiro, hai que pasteurizar o que é o ovo, para evitar todo tipo de en concreta salmonela. Entón, unha vez que se eleva a 85 grados, evitamos todo tipo de problemas. Eso por un lado. Por outro lado, hai que evitar que nos suba desa temperatura para que non se nos corte, porque se nos corta, temos que volver a empezar de cero. Isto é moi parecido a unha crema pastelera, a unha crema catalana, simplemente que non leva maicena.
vale? O espesante que lle vai, o que vai aglutinar todo vai a ser o ovo. Entonces, vamos a mirar con un termómetro, importante ter un termómetro a man para ir mirando a temperatura. Está a 72, nada, un pelín máis. Eso sí, movendo continuamente porque, en principio, é moi fácil de que se agarre. Vale? Tedes que intentar evitar a espuma. Eu normalmente sempre o fago con unha varilla en forma de 8 porque evitas batilo. Se o bates, automáticamente a espuma aumenta de volumen. Bueno. Vale, pois por outro lado estaría a espuma de queixo de Arzúa, que se realiza, bueno, facémola en sifón. O sifón é como un utensilio que se utiliza para facer espumas precisamente porque introducimos unha carga como isto, que vos vou enseñar como son, unha carga de gas por aquí. Entón, realmente, co sifón así dado a volta, introducimos a carga, neste caso xa está introducida, pero meteríamos gas na espuma, o que nos permitiría, pois eso, dar esa sensación, esa textura que ten. Entón, realmente, realízase quentando queixo de Arzúa, leite e nata, pero moi despacio, porque realmente o queixo nada que o quentes, córtase. Entón, realmente, por exemplo, se tendes unha Thermomix que vos controla moitísimo máis a temperatura, é o ideal, pero se non no cazo a un fogo moi lento e despois, pois eso, triturando cun Turmix, cunha batidora de man, sería o ideal. E por outro lado temos xelatina, colas de pescado típicas, hidratadas en auga fría, que as quentamos tamén con unha cantidad moi pequena de nata, que ven na receta, pero máis ou menos nos utilizamos 25 gramos de nata quentada lentamente, xa introducimos a gelatina e xa se desfai e a mezclamos co resto. Entón, colamos e metemos no sifón e deixámola na nevera en frío porque estabilízase moito mellor, o sea, colle moito máis corpo e mantense mellor. O tema da gelatina é que se a deixas moitos días comeza a soltar auga, entón sería como para utilizala no mesmo día ou o día seguinte, pero non moito máis tarde porque despois xa non vai ter as mesmas propiedades. Entón este sería como o elemento máis representativo do plato. E despois, por outro lado, temos un xeado de romero que se realiza aquí xa, como temos en nevera, pois soltou un pouquiño de auga, pero bueno, este realízase. É un pouco máis complicado, quizás sexa a elaboración máis complexa. Hai que poñer, por un lado, os ingredientes secos do xeado, véase azúcar, neutro e demais ingredientes secos, e por outro lado os líquidos. Quentar os líquidos e aos 40 grados engadir o neutro. O neutro é un polvo que hai para facilitar a elaboración de xeados. E despois, unha vez que subimos a 40 grados, mezclamos todos os ingredientes, subímoslo a 85, que sería tamén a temperatura de pasteurización, porque o xeado realmente non o vamos quentar en ningún momento, entón non vai ter outra pasteurización que a que ten na cocción. E despois enfriámoslo o máis rapidamente posible e antes de turbinalo, de pasalo pola mantecadora, pasámoslo por un Turmix. Si é moi complexo, non tedes os ingredientes, podedelo ou ben comprar un xeado do supermercado de nata, por exemplo, e poñelo no plato, ou senón, podese tamén ir pasando o Turmix cada pouco tempo, mentre se vai alternando con períodos de conxelación. Entón, esa sería como unha maneira alternativa de facelo na casa, se non se ten mantecadora, que o máis normal é que non. Tamén se pode facer nunha Thermomix. Nunha Thermomix tamén se pode elaborar helados e quedan tamén moi... quedan moito, jugosos, esponxados e demais. Nunha pacollet, por exemplo, en moitos restaurantes hai pacollets, pois tamén, por exemplo. Exactamente, o sea, que ten moitas formas. E senón, o máis fácil, comprar un xeado e listo, sin ningún problema. Que eso non sea o problema para elaborar o plato. Vale, entonces, ahora nada. Bueno, eu terminei de facer aquí a crema inglesa. Isto, lóxicamente, unha vez que colle e que empeza a enfriar, colle un poquinho máis de consistencia. Ahora vedela como un poquinho máis lixeira, pero así quedaría, que a que temos aí elaborada
pero, bueno, fixámola aquí porque é unha cousa moi sencilla de facer, e isto, como dixo María antes, dá para moitas decoracións, para moitos platos, para helados, bueno, porque que irades, para tartas, bueno, dá moito xogo. Entón, María agora continúa co plato. Vale, entón agora, vai a nada, montalo. vou poñer un bol que teño aquí xa e vou probar a ver como... Bueno, como ben vedes, o queixo Esta dá pa é moito. a consistencia que queda. Entón, ten bastante aire e vamos montar aquí. María, ahora que está montando a espuma, nos utilizamos un queixo fresco para facer esta espuma, aunque tamén se pode utilizar un queixo un poquinho máis cremoso, vale? Xa que este queixo é o que dá pa moito, o sea, nos elaboramos este tipo de plato, pero, en concreto este postre, pero hai moitísimo, cos alumnos elaboramos con este queixo moitísimos platos e moitísimos dulces, porque a verdad que dá moito de sí. Entonces, bueno, vades vendo como queda a espuma e a decoración do plato, que querades que non dalle un pouquiño de frescor e de color ao plato. María decorou así, pero bueno, podía estar no centro, no lado, como un... O importante é que teña volumen o plato, vale? Que é o que se ve nos platos de postre, é importante o volumen, para que non dé unha sensación de unha cousa así plana, que non ten moito orde, vale? Entonces, bueno, nos eliximos este tipo de flores, pero bueno, cada un que elixa o que Sí, podes máis lle introducir guste. flores como a flor de borraja, bueno, hai moitas páginas en internet que hoxe en día se comercializa flores deste tipo para decorar. E despois, bueno, as de romero son moi interesantes porque realmente probablemente as teñades no voso xardín e non ten, porque hai moitísimas flores que son tóxicas, entón eu non me aventuraría a recolectar flores nunca sin coñecer, pero a de romero non ten pérdida, porque simplemente con ir á planta de romero que temos no noso xardín, son as flores violetas estas e podedelo facer perfectamente con isto. E entón, nada, así xa estaría. E agora vamos a poñer unha quenel de helado. A quenel foi como un nome que se lle dá a unha bola de xeado que se fai, que popularizaron, bueno, os do Bulli, Ferran Adrià e Albert Adrià, e nada, é unha maneira diferente de darlle unha forma ao helado que pois queda máis estética realmente. Este, como xa está un poquinho derretido, pois quédanos, pero bueno, sería así realmente. Tamén se poden facer quenefas con puré de Sí, de patata, cousa salada. con cosas saladas, o sea, é unha forma distinta de darlle forma ao helado, vale? Entón, aquí só poñemos vou determinadas poñer aquí. cousas, pero bueno, que despois dá para isto. Vamos a retirar de aquí. Pódeselle poñer máis quenefa de helado, Claro. menos... Eu neste eso caso según- non lle poño máis porque non quero tampouco que tape o sabor do queixo, precisamente, Efectivamente. que é o seu. Entón, despois, métodos de conservación para este plato. Todo máis ou menos uns 4 días, tanto, bueno, os financiers ao mellor cerrados herméticamente máis tempo, non? Pero tamén podese conxelar e desconxelan moi ben os financiers. E despois eso, pois as elaboracións, a crema inglesa uns 4 días, o crumble tamén uns 4 días, e o xeado sí que non ten problema en conxelador, pode aguantar moito máis tempo. E a mantequilla noixa tamén. O sea, Sí, quero a decir, mantequilla unha cosa noixa que tamén. podes elaborar e ter aí e ir tirando dela a medida que se vai necesitando. Hai cousas que son básicas nunha pastelería e que sempre hai que ter isto. Sempre, como se suele decir, pois é unha base, é un recurso que temos aí sempre para tirar deles en algún momento, como suele decir, tanto na pastelería como na cociña nos pilla un pouco toro, non? Que sempre vamos... Totalmente. Isto. Pero bueno, Pois nada. e así quedaría o... Quedaría así. O plato. Nada, espero que vos... Sí. Que vos guste. Xa empezou a derretirse un pouquiño o xeado, Pero bueno, creo que está vistoso. Creo que vistoso e distinto, para que se poida ver que tamén se poden facer moitas cousas
O sea, que moitas veces pensamos o queixo solo para unha tapa ou o financiar solo para tal, non, dá para moito, o sea, que non é solo Totalmente. determinadas cousas que Para se podan doce, facer. salgado. Todo, o sea que, bueno, isto.